A vista está que este Belén non ten nada que envexarlle a outros dos grandes nacementos que temos en Galicia. Está situado en Ribadumia e a súa singularidade é que se trata dun Belén privado instalado nunha casa particular. Todo comezou hai agora uns 20 anos a petición dun dos seus netos. Tiña 4 anos. O neto é o máis vello que teño, ten 23 anos agora. E claro, dixeme, abuelo, facemos un Belén. E bueno, empezamos a facer un trociño. E aquel anaquiño foi medrando ata cada los 25 metros cadrados que ten hoxe. Ano a ano, Chuco vai engadindo novos elementos. Empezamos a darlle máis volumen, hasta este ano que volvín a facer outro, a máxima ampliación. Unha ampliación que supuxo tamén incorporarlle un circuito motorizado por onde van desfilando distintas figuras, entre elas os tres Reis Magos. Pois estuve rompendo a cabeza hasta que conseguí facer este movimento todo de... No sistema ten 18 figuras aí en movimento. Chuco está especialmente orgulloso do resultado desta vía que leva as figuras ata o portal de Belén. Para conseguilo, leva traballando dende comezos de 2023. A partir de Reis, hasta prácticamente hai un mes que eu terminei, porque me dou moito da cabeza. O sistema que intentei facer. Ahora, non quero relevar o sistema. O sistema sí que non. Así que o segredo de como conseguiu montar todo isto queda de momento guardado. O que sí conseguimos que nos contase Chuco son os seus plans de futuro. Para o Nadal de 2024 quer incorporarlle un segundo circuito. Xa está proyectado e xa teño material en marcha, porque primeiro fajo unha maqueta en madeira, unha maqueta xa empezando a preparar o ano a renovación outra vez. Pero ata daquela por aquí van pasar moitas persoas porque aínda que esta sexa unha vivenda particular, na casa están encantados con que a xente veña a visitar o Belén. Se ven, eu estou encantado que veñan, eso. E foi sempre así, viñan os do colegio. Así que xa saben, aquí en Ribadumia agardan por todos vostedes na casa de Chuco para admirar o Belén e pasar unhas boas festas en boa compaña.